Buenas noites. Para mí, en nombre de la sección de Arte, Cultura y Educación del Ateneo, que ha organizado esta conferencia, es un placer, siempre se dice, pero no siempre es verdad, en este caso lo es, presentar a mi compañero de departamento y amigo Claudio Rodríguez Fer, que va a hablarnos sobre Valente. Claudio Rodríguez Fer es fundamentalmente, aunque ya he dicho que es profesor, pero quizá él se considere, y con razón, básicamente escritor, poeta, narrador, autor teatral, ensayista, tanto en gallego como en castellano. Ha publicado unos 50 títulos en gallego y otros 15 en castellano. Toda su obra lírica está reunida en el libro Amores e Clamores, en 2011, y toda su obra narrativa en Contos e Descontos. Su poesía se ha caracterizado por una orientación erótica, vitalista y libertaria, con unas raíces muy claras en el surrealismo. Ha cultivado también la poesía visual y la poesía objetual. Su obra está traducida a muchos idiomas y uno de sus poemas, A Cabeleira, se ha publicado en una edición en 60 lenguas de los 5 continentes. Hay antologías de su obra poética en español, en inglés y en francés, además de algunas otras en italiano, griego y rumano. Como investigador se doctoró con una tesis sobre la literatura galega durante la Guerra Civil, publicada en 1991. Y ha publicado en esa vertiente varios libros, en concreto una trilogía dedicada a la memoria antifascista, compuesta por Lugo Blues en el 87, A loita continúa en el 2002 y A Mote Vermella en el 2009. Con Carmen Blanco coordina la publicación Unión Libre, Cadernos de Vida y Culturas, y preside la Asociación para la Dignificación de las Víctimas del Fascismo. Fue catedrático de instituto en Galicia y, además de su actual puesto como profesor en nuestra universidad, en la Facultad de Humanidades de Lugo, ha profesado en las universidades de la ciudad de Nueva York, en París Este, en Bretaña Sur y en Alta Bretaña. Universidad esta, la Universidad de Alta Bretaña en Rennes, que le nombró doctor honoris causa. Se ha ocupado en libros y ediciones de Dostoyevsky, Machado, Borges, Valente y entre los escritores gallegos Castelao, Dieste, Fole, Carballo Calero. Actualmente dirige la revista Bohemia, una revista en nuestro campo muy prestigiada, y dirige la cátedra José Ángel Valente de Poesía y Estética de la Universidad de Santiago. Precisamente este campo, la obra de José Ángel Valente, de quien fue amigo, es quizá el campo en el que, al que más se ha dedicado. Ha hecho ediciones de poesía de Valente, Cantigas de Alén, ha traducido el cuaderno de versiones en Galaxia Gutenberg, ha recopilado sus ensayos, ha dedicado numerosos artículos y libros, y otro aspecto que yo considero muy interesante y que he tenido ocasión de conocer, ha dirigido varias tesis sobre José Ángel Valente, algunas de ellas posteriormente publicado, de manera que no solo lo que él hace, sino lo que enseña que otros hagan. Ha dirigido congresos y encuentros internacionales sobre Valente y en estos momentos es comisario de la exposición que actualmente está en el Fonseca, una exposición sobre Valente y las artes que será precisamente el tema de su conferencia. Exposición, por cierto, a la que el Ateneo tiene pendiente de organizar una visita guiada que oportunamente se avisará. Bien, sin más, doy la palabra a Claudio Rodríguez Fer para que nos dé la conferencia anunciada. Bienvenido, Claudio, al Ateneo.
Muchas gracias a todos por estar aquí, particularmente, claro, ao Ateneo de Santiago por convidarme a dar esta conferencia e, máis particularmente aínda, ao meu querido compañeiro e admirado colega José Manuel González Herrán polas súas generosas palabras. Efectivamente, vou falar de Valente e a Unidade das Artes en conexión coa exposición que neste momento está no Salón Artesoado e na Capela Gótica de Fonseca, pero sen perder de vista, para contextualizar, claro, pois toda a vida e a obra de Valente resumidamente. Esta historia realmente se remonta á miña infancia cando eu comecei a ler, a interesarme por a literatura e intereseime en primeiro lugar, así de maneira continuada, polas viaxes extraordinarias de Verne. Esa foi, digamos, a miña propedéutica literaria. Logo, cando fui xa adolescente, comecei a ler a Borges, que me parecía que elevaba ese universalismo, esa interculturalidade que a mí me fascinaba en Verne, pois, claro, a alta cultura e a maior exigencia estética. De maneira que en Borges encontrei a un autor que falaba de todos os continentes e de todas as épocas, realmente, que era verdadeiramente universal nos seus contidos, tamén na súa proxección. Así que comecei a estudar a Borges e, de feito, o primeiro ensaio que publiquei na miña vida foi sobre Borges, non? Pero, na continuación, descubrín, sendo xa alumno de filoloxía, descubrín a poesía que me era contemporánea, a poesía dos autores maiores que a min, pero aínda vivos, como, por exemplo, é o caso de José Ángel Valente, e decateime, ao ler a Valente, que de alguma maneira estaba ante un Borges galego. É dicir, ante un autor que tamén conectaba con todas as épocas, que tamén conectaba con todas as linguas, que tamén conectaba con todos os países, con todos os continentes da Terra, e que ademais conectaba co meu lugar, que ademais conectaba co meu contorno e coa miña lingua, que conectaba con Galicia porque nacera en Ourense. Isto realmente me fascinou. Esta foi a razón pola cal, efectivamente, como hispanista, digamos, me especialicei en Valente. O propio Valente contribuiu a esta especialización, porque dende que publiquei o primeiro artigo sobre ele, cando eu tería pouco máis de 20 anos, pois ele quedou moi agradecido e a partir de aí me encargou moitos traballos e particularmente me encargou a edición de todas as edicións que se fixeron de Cántigas de Alén, a súa poesía en galego, non? Encargoume en vida pois 3 ou 4 e logo ainda fixen algunha máis póstuma. Desta maneira, claro, Valente tamén tirou de min por ese lado e finalmente, cando desapareceu, pois tirou absolutamente, posto que fixo doazón a Universidade de Santiago de Compostela, onde ele estudara, pero solamente un curso, fixo doazón de todo o seu arquivo e de toda a súa biblioteca. Un día chamoume por teléfono e me dixo que me parecería si el, que xa veía próxima a morte, porque efectivamente tiña doenzas moi graves, pois entregaba á Universidade de Santiago de Compostela todo o seu arquivo e toda a súa biblioteca, efectivamente riquísimos ambos, coa fin de que eu pois, me ocupara, como me viña ocupando da súa obra, pero agora tamén de toda esa outra dimensión íntima, non? Como é todo o epistolario, hai unhas 10.000 cartas, por exemplo, e todos os seus libros, hai tamén máis de 10.000 libros, non? E desa maneira, como decía José Manuel González Ferrán, pois non só poder traballar eu sobre Valente, que dende logo tiña traballo e tería para 5 vidas que vivira, senón tamén para poder dirixir traballos dos alumnos, do alumnado, dos alumnos e das alumnas da Universidade de Santiago e de outras múltiples universidades que efectivamente veñen a investigar aquí, porque dende Xapón a Cuba temos constantemente investigadores que veñen aquí a realizar
as súas teses de doutoramento ou outros traballos similares. Así que, por esa razón, claro, tamén a especialización foi, digamos, inevitable, toda vez que, de súpeto, todo o que un quere saber sobre un escritor que admira e no que é especialista o ten nas mans. De repente ten todas as súas cartas, as que ele escribiu, moitas delas, porque ele guardaba copia, pero sobre todo todas as que recibiu, e entre elas pues, nos encontramos autores entre as que escribiu e recibiu, como Borges, Cortázar, Octavio Paz, Lezama Lima, Vargas Llosa, Westphalen, pero tamén dos españois, por exemplo, os propios autores do 27, eses autores que un estudaba con certa veneración en clase, leía con certa veneración en casa, resulta que logo ten nas mans pois as cartas de Vicente Aleixandre, solamente Vicente Aleixandre hai máis de 100 cartas, moi íntimas e moi longas, como acostumaba escribir, pero as hai tamén de Luis Cernuda, por exemplo, moi admirado por Valente, e dende logo tamén por min, ou de Dámaso Alonso, ou de Jorge Guillén, eu mesmo editei o epistolario con Jorge Guillén, e de todos os escritores da xeración de Valente. De feito, publiquei, dirixín unha tese de doutoramento de Saturnino Valladares, da que formou parte do tribunal precisamente o profesor Gonzalo Ferrán, na que compilaba pois, todas as cartas, toda a correspondencia entre Valente e os poetas da súa idade, non? Ou seja que, claro, aí hai un traballo para facer enorme. Publicáronse xa moitas destas cartas, por exemplo, as de María Zambrano, non? Unha das persoas que tivo máis relación con Valente, e tamén moitas outras con artistas, con filósofos, non só con escritores, senón tamén, claro, con intelectuais de moi variado signo. De maneira que, con este punto de partida, é co que eu agora pois, podo falar de Valente en calquera dimensión e de calquera tema. Valente dá para todo, é como dixen, un Borges galego, e, polo tanto, podemos falar de calquera tema do mundo, de tipo cultural, porque seguro que ten relación con Valente, que ademais non só lle interesaba a literatura e a arte, senón tamén a política, a economía, a sociedade, a filosofía, a ciencia, etc. ¿no? Partindo entón desta base, quizáis hai que lembrar un pouco cal foi o itinerario de Valente. Valente naceu en Ourense en 1929, foi, polo tanto, un neno da guerra, non? Foi un adolescente e un mozo da posguerra. Nesa etapa adolescente comezou a escribir e a publicar. Foi realmente precoz. Valente comeza a publicar aos 15 anos en Ourense. Por lo tanto, foi realmente un escritor precoz. E inmediatamente tamén, por mediación de Vicente Risco, a quen el coñecía a través do seu amigo, tamén alumno do Instituto de Ourense daquela, Antón Risco, que era fillo de Vicente, pois por esta mediación de Vicente Risco comezou a publicar Valente aquí en Santiago de Compostela. Precisamente comeza a publicar en La Noche, non? O periódico vespertino daquela época, e aí publica non solamente en castelán, como era o frecuente en aquel contexto nos anos 40, non? Cando ele empeza a escribir, senón tamén publica en galego. De feito, teño documentado que Valente é o primeiro escritor que publica en galego en Galicia dos que non teñan publicado nada antes da Guerra Civil durante a ditadura franquista. É dicir, que o primeiro mozo que escribe en galego despois da Guerra Civil e que publica en galego é precisamente Valente, concretamente o poema Finisterre, que se publica en La Noche. Nese sentido, foi un pioneiro da poesía en galego, como tamén foi unha pioneira outra escritora, neste caso tamén ourensá, que foi Pura Vázquez. Pura Vázquez e Valente, da Ourense en Xebre, ambos, pois publicaron de maneira moi temperá naqueles dificilísimos anos para o galego e para todo da posguerra, non?
Por outra parte, el, como neno da guerra, padeceu tamén, claro, a desaparición de veciños, de coñecidos, non? Dos que non se falaba, xente que fora asasinada, paseada, que estaba presa, o seu propio pai o levou a ver algúns presos, e o seu propio pai foi detido tamén durante a Guerra Civil. O pai de Valente era un home moi católico, era un membro da Acción Católica, pero de ideas máis ou menos republicanas, centristas, se consideraba un home máis ben de dereita que de esquerda, pero cando durante a Guerra Civil o movilizaron para facer sacas en Ourense e pasear logo os que sacaban das prisións ou dos campos de concentración nos que estaban internados, fundamentalmente mosteiros, non? Como o de Oseira ou o de Celanova, pois, como el se negou como cristiano a cometer semellantes atrocidades, pois foi detido, foi arrestado. E Valente lembra como lle levaba comida precisamente nos días do seu arresto. Esta conciencia moral, digamos, que tivo o pai de Valente, herdou no fillo. Unha das características que vai a ter Valente vai ser a da súa intransixencia, por así decirlo, coa inmoralidade. Vai a remitirse constantemente ao exemplo do seu pai. Valente vai escribir mesmo un poema en prosa, en galego, lembrando estes anos de represión e o exemplo precisamente do seu pai. Pero tamén o mundo da muller, o mundo femenino foi moi importante para Valente de novo, porque nun tempo de machismo fascista realmente, que era o que existía cando el se forma como adolescente, el se sentía moi próximo dunha madriña que tivo, que era unha tía aboa chamada Lucila Valente, que realmente foi quen o cuidou de pequeno, porque a súa nai tivo 7 fillos, todos seguidos. Valente foi o maior, de maneira que durante toda a infancia de Valente a nai estivo, claro, embarazada, non? E ocupándose de nenos máis pequenos que a él. Por esa razón, realmente Valente pois tivo que ser atendido máis ben por esta madriña, a que lle guardou sempre unha gran fidelidade. Hai moitos poemas dedicados a ela, primeiro con motivo da súa morte, o que se chama Lucila Valente no seu primeiro libro, pero logo a partir de aí moitos máis co título de aniversario, outro aniversario. Hai esa tradición funeral a que Valente se suma, que ven dos clásicos latinos, e que Valente cultiva en función precisamente desa madriña, desa figura feminina que ele chama siempre madre, porque para él foi efectivamente unha nai eterna. Esa nai eterna, esa muller forte, tradicional, na familia galega, que se ocupaba de levar as casas moitas veces porque os homens estaban ausentes ou porque non daban feito en familias tan numerosas como esta, non? Finalmente, Valente sai de Ourense, ven a Santiago de Compostela. Aquí vai estudar durante un curso Dereito. A Valente non lle gustaba nada o dereito, pero adoraba o seu pai, e o seu pai, como tantos outros pais daquela época, querían que, naturalmente, o seu fillo estudase dereito para ser un home de proveito, non? E Valente estudou dereito, pero con moi boas notas, pero sin ninguna vocación. Así que, andando o tempo, se cansou do dereito, que continuou estudando en Madrid, e pasouse a nosa especialidade, digamos, a filoloxía hispánica, que foi a carreira que efectivamente máis lle atraeu, non? Así que en Santiago só está un ano, pero ese ano é importante porque, claro, a cidade o fascina e ademais ten outros contactos aquí de carácter intelectual que tamén pois, o estimulan. Aquí sigue colaborando en La Noche e aquí tamén escribe varios poemas dedicados a Santiago, por exemplo, a Praza da Quintana e a moitos outros lugares emblemáticos da cidade como é normal, non? Pero Valente marcha a Madrid e ali vai a cambiar de carreira, como dicen, vai estudar filoloxía, ali vai ser alumno de Damaso Alonso, entre outros, non? Ali é onde establece contacto precisamente cos poetas do 27, especialmente con Vicente Aleixandre,
tamén con Jorge Guillén, cando ven do exilio, pero con Vicente Alexandre terá unha relación moi grande, escribirá moito sobre él, visitará moito na casa, presentará a moitos escritores importantes, mesmo foráneos como Montale, e, ademais, será padriño, finalmente, Vicente Alexandre, dunha filla de Valente, non? En Madrid, ademais, empeza a colaborar nos medios da cidade e incluso chega a ser secretario da revista Índice, unha das máis activas naquel panorama cultural. Tamén moi axiña se casa, moi axiña comeza a ter fillos, nada máis acabar a carreira, ten 4 fillos tamén seguidos, dos cales só sobreviviron 2 fillas, non? Así que en Madrid é onde se vai dar a coñecer como poeta e aí tamén onde vai abandonar o cultivo do galego, porque claro, Valente vamos a ver que vai a estar en moitos lugares do mundo nos que non se fala galego e por esa razón tamén pois, se vai afastando desta lingua. O seu primeiro libro, A modo de esperanza, foi premio Adonais e foi, digamos, un gran aldabonazo na poesía española da posguerra. Con él xa se consagrou efectivamente como un gran poeta. Trátase de un libro profundo, un libro perfecto, Valente, moi perfeccionista na forma e moi fondo no contido, é intransixente con calquera clase de efectismo, con calquera clase de superficialidade, e isto xa se ve precisamente no primeiro libro, que ademais conecta con un dos seus grandes mestres, que é concretamente Francisco de Quevedo. Precisamente temos no noso departamento grandes especialistas en Quevedo, non? Como Santiago Fernández Mosquera aquí presente, e podo decir precisamente en relación con isto que cando a Valente se lle preguntou a raíz de publicar o primeiro libro, de levar o premio a Adonais, cal era o seu poeta preferido, dixo que Quevedo, e cando se lle dixo que se referían aos contemporáneos, entón el dixo que Quevedo, non? Efectivamente. E ademais isto era así absolutamente, porque Quevedo vivía entón Valente vivía entón na praza de Alonso Martínez, ou moi próximo na rúa Covarrubias, onde estaba daquela a estatua de Quevedo, que hoxe está na glorieta de Quevedo, na rúa de San Bernardo, pero antes estaba ali, de maneira que él veía Quevedo todos os días, non? Cando ia, cando saía de casa, e ademais almorzaba habitualmente na cafetería da Mezquita, que dá xusto a estatua de Quevedo cando estaba ali, e claro, ele dialogaba con Quevedo constantemente, era o seu veciño e o seu amigo, non? E por eso escribiu o poema Don Francisco de Quevedo en piedra, que é realmente un diálogo con Quevedo, pero era que era un diálogo real, porque él estaba vendo a Quevedo mientras almorzaba efectivamente todos os días. De feito, o primeiro poema do primeiro libro de José Ángel Valente titúlase Serán ceniza, e titúlase así, evidentemente, facendo referencia ao soneto Amor constante máis allá de la muerte de Francisco de Quevedo, non? Eses versos que todo o mundo coñece, serán ceniza, mas tendrá sentido, polvo serán, mas polvo enamorado. Vamos a ler ese poema, non é que vaya a ler moitos poemas, pero este, por ser o primeiro, e o que de alguna maneira, segundo Valente, establece todo o seu programa poético, porque é un poema que, ademais da carga existencial e mesmo amorosa que ten tamén relativa a súa muller, coa que acaba de iniciar unha relación cando escribe este poema, tamén está metapoéticamente todo esa tábula rasa, ese punto cero, ese deserto, non? Que busca Valente para poder facer xerminar libre e absolutamente a súa poesía. E o poema di así: Serán ceniza, cruzo un desierto y su secreta desolación sin nombre. El corazón tiene la sequedad de la piedra y los estallidos nocturnos de su materia o de su nada. Hay una luz remota, sin embargo, y sé que no estoy solo. Aunque después de tanto y tanto no haya ni un solo pensamiento capaz contra la muerte, no estoy solo. Toco esta mano al fin que comparte mi vida y en ella me confirmo y tiento cuanto amo. Lo levanto hacia el cielo y aunque sea ceniza, lo proclamo. Ceniza
aunque sea ceniza cuanto tengo hasta ahora, cuanto se me ha tendido a modo de esperanza. A modo de esperanza, efectivamente, é o título dese primeiro libro, e a cinza acompañará sempre a Valente, e ademais o fará ata a exposición que temos agora mesmo en Fonseca, porque aí podedes ver, por exemplo, como Leopoldo Nowa, ese gran pintor, gran admirador de Valente, tamén, por certo, gran amigo de Cortázar, que viviu en América e en París a maior parte da súa vida, pois Leopoldo Nowa, a quen llardera o seu taller de París, moitos dos seus cadros pereceron ali no lume, recolleu a cinza deses cadros e a incrustou nalgúns dos gravados que publicou no libro, na edición que eu fixen titulada Alén, con poemas galegos de Valente. De maneira que aí temos a cinza real, non?, dos cadros de Leopoldo Nowa. Porque dende o principio vamos a ver que o mundo, o universo de Valente se vai ir abrindo, vai ir conectando efectivamente con poéticas artísticas importantes. Antes mesmo que con Nowa, co seu conterráneo Virxilio, un dos pintores que coñeceu Valente cando era mozo en Ourense, e que logo regala precisamente, dedicados a Valente, dous cadros que se encontran tamén aí nesa exposición, un deles dedicado ao Carballo da Merteira, que tamén foi obxecto dun poema de Valente e que era o lugar onde se reunía esa mocidade ourensá, que agora xa está talado o Carballo, entón Virxilio recreou de memoria o Carballo que cantaba Valente, e logo tamén un de carácter erótico referido ao que Valente chamaba as deslumbrantes, non? Porque Valente decía que el descubrira a muller, o corpo da muller realmente na aldea, porque na cidade as mulleres pois se tapaban máis, na aldea había máis ocasión, non? No baño, etc. E por esa razón decía el que para el cando vio aqueles corpos pois quedou deslumbrado para sempre, que aínda non lle pasara o deslumbramento. Pois ben, esas deslumbrantes efectivamente podedes velas tamén aí nunha obra de Virxilio. Unha vez que Valente acaba a carreira e inicia unha vida matrimonial, comeza a ter fillos, as cousas se lle complican, está farto da España de Franco, da precariedade económica, pero máis aínda da intelectual, e o único que aspira, como tantos outros naquel momento, é marchar de España. Así que consigue, por mediación de Vicente Aleixandre, un lectorado na Universidade de Oxford. E claro, parecelle maravilloso marcharse a unha Inglaterra libre e democrática e ademais, sobre todo, a unha universidade tan prestixiosa como precisamente era a de Oxford. Ali en Oxford vai pasar 3 anos, vai perfeccionar o inglés, ali vai iniciar unha tese de doutoramento sobre as relacións hispano-inglesas no século XVII, non? Porque descubre, claro, que no século XVII pois se coñecía e se leía a Quevedo, por exemplo, e a outros autores españois en Inglaterra, e por esta razón, de alguna maneira, retoma a súa vocación universitaria que tivo nos primeiros anos da súa vida, pero que a situación en España pois non lle permitiu desenvolver. Aí comeza tamén a influencia da poesía inglesa, de Donne, de Eliot, de Oden, que lee en inglés, e que se nota moito no seu segundo libro, que se titula Poemas a Lázaro. Tamén ali, en Oxford, encontrará o exilio republicano español, que lle van falar dunha España que él descoñecía, a España libre da Segunda República. Ali coñece a Alberto Jiménez Frauz, o fundador da Residencia de Estudiantes, que lle fala, claro, pois, con moita proximidade de todos os poetas do 27 que estudaron ali ou que pasaron por ali, e de outros da mesma época, e por esa razón, claro, Valente, de alguna maneira, comeza a adquirir unha visión de España moito máis crítica que a que xa tiña, e un compromiso político tamén moito maior que o que xa desenvolvera de alguna forma en España. Pero neses anos, nos anos 50, en Xenebra, onde estivera a Sociedade de Nacións, créase de novo unha acumulación de organismos internacionais. A ONU establece a súa segunda sede, a primeira estaba en Nova York, en Europa, en Xenebra,
e Valente opta a ese funcionariado internacional, porque Valente coñecía ben o inglés, estudara en España francés, italiano, sabía naturalmente español, por outra parte sabía tamén galego e por extensión portugués, de maneira que estaba moi ben preparado filolóxicamente e efectivamente gaña esas oposicións e vai ser pois prácticamente toda a súa vida laboral funcionario internacional dos organismos internacionais en Xenebra, non? Valente ademais vai traducir de moitos idiomas, é dicir, vai traducir ao castelán do inglés, do francés, do italiano, do alemán e tamén do grego moderno, autores fundamentais como, por exemplo, Cavafis, por poñer un caso de autor en grego, pero logo tamén vai traducir mesmo a Hölderlin ao galego, non? En este caso a petición miña, porque él sempre decía que Hölderlin era o mellor poeta de todos os tempos, entón eu decía que entón tiña que traducirlo, decía que ao castelán xa estaba, porque se pues, traduce algo ao galego, non? E efectivamente así o fixo e publicamos Carmen Blanco e máis eu nos cadernos Unión Libre. En todo caso, establecido en Xenebra, Valente entra en contacto cos exiliados españoles que estaban ali, particularmente con María Zambrano. A relación con María Zambrano é moi intensa, prácticamente él acaba sendo un filósofo poético e ela unha poeta filosófica no período que están xuntos, é a época do que chamaríamos a razón poética de María Zambrano en Claros del Bosque, e realmente tiveron unha relación pois prácticamente familiar, non? E moi grande. Non solamente se relacionará con María Zambrano, tamén con outros exiliados que pasan por ali, con Masov, tamén con moitos outros escritores que van ali a traballar, non? Como traductores, desde García Márquez a Vargas Llosa, farase amigo tamén de Cortázar, por mediación además da súa muller, Aurora Bernárdez, traductora galega precisamente, non? Etcétera. Así que en Xenebra Valente establecerá pois moitas relacións e tamén en Xenebra coñecerá a historia dos maquis españois, dos republicanos refugiados en Francia, na Alta Saboya, que combateron ao fascismo, prolongando, por así decirlo, a Guerra Civil Española, que en realidad non foi máis que unha antesala, como sabemos, da Segunda Guerra Mundial. Todas as barbaridades que se ocorreron aos nazis e aos fascistas foron de alguna maneira xa ensayadas na Guerra Civil Española. Ali un día, indo a un cementerio de montaña da Alta Saboya, onde ele vivirá un tempo porque está moi próxima á cidade de Xenebra, pois descubrirá que nese cemiterio hai o nome de moitos españois. Preguntándose por iso, descobre, claro, que se trata de exiliados españois que morreron combatendo aos nazis en 1944. E por eso escribe o poema Cementerio de Maugret-Glier, que é un deses poemas sociais, políticos, históricos que escribe Valente neste período e que, pois claro, non podería ter escrito probablemente se permanecese en España. Como exemplo dun destes poemas vou ler o Cementerio de Maugret-Glier 1944. No reivindicaron más privilegio que el de morir para que el aire fuese más libre en las alturas y los hombres más libres. Ahora yacen, con su nombre o anónimos, al pie de Glier y ante la roca pura que presenció su sacrificio. Hombres de España entre los muertos de la Alta Saboya. Ellos lucharon por su luz visible, su solar o sus hijos, mas vosotros solo por la esperanza. La nieve ondula prodigiosamente viva en el aire mismo, donde morir fue un puro acto de fe o de supervivencia. ¿Quién podría decir que murieron en vano? Al cielo roto y a la tierra vacía, a los pueblos de España, a Hervás, a Mula, a todas las islas Baleares, a Mendavia, Viñuelas, Ambrán, la Almunia, Terrecampe, Tembleque, devuelvo el nombre de sus hijos. Félix Belloso Colmenar, Patricio Roda, Gabriel Reines o Gavi,
Victoriano Ursúa, Pablo Hernández, Avelino Escudero, Paulino Fontava, Florian Andújar, Manuel Corps Moraleda. Otros duermen tal vez bajo una luz desnuda, lejos de su país, de su memoria, donde todos los muertos son un solo cuerpo ardiente, carne nuestra, palabra, historia nuestra que no conocimos, sangre sonora de la libertad. Hoxe en día este poema está traducido ao francés nun memorial na cidade de Annecy, precisamente, onde tiven a honra de lelo en castelán o día da súa inauguración hai uns anos, en recordo precisamente dos republicanos españoles que liberaron Annecy dos nazis, non? Moitos dos cales pois quedaron mortos ali, como estes que acabo de mencionar, e que moitos parentes deles recoñeceron no poema de Valente, porque, claro, imaginar mozos antifascistas que saían de España naquel momento e que nunca máis se volveu saber deles, moitos familiares non souberon nunca onde morreran nin se morreran, pero o poema de Valente, precisamente, ao ser difundido, sobre todo nas redes, pois motivou que, efectivamente, algúns deran co paradeiro dos seus parentes, non? En fin, Valente comprométese entón co exilio español, coa emigración española, comeza a facer unha poesía e unha prosa máis crítica, máis satírica, de estilo máis fragmentario, e cando publica La memoria e os signos, e tamén cando fai unha narrativa máis subversiva, cando publica, por exemplo, o conto El uniforme del general, e por este motivo é sometido a un consello de guerra. Valente é o único escritor español que eu saiba que foi sometido a un consello de guerra por un escrito literario. Houve moitos escritores españoles que foron sometidos a consellos de guerra por actividades políticas ou por actividades milicianas, como Miguel Hernández, como Antonio Buero Vallejo, pero por un escrito literario solamente Valente, o cal dá idea do bo crítico literario que era o franquismo e como recoñecía, digamos, o potencial revolucionario e subversivo na prosa de Valente. Naturalmente, Valente foi condenado, o libro foi queimado, foi secuestrado e queimado, pero Valente non pudo ser detido porque, como estaba en Xenebra, non se presentou. Si se presentara iría ao cárcere, pero por esta razón tivo que esperar a que morrese Franco para volver a España. Así que nese momento, Valente, que fora un inmigrante intelectual, se converte xa nun exiliado, porque se regresa a España, naturalmente, é detido. Tamén neste período comeza o seu interese por las místicas, non? Polas místicas non só cristiás, sino tamén polas xudeas, polas musulmanas. É a época en que se interesa, incluso vai a clase de cábala hebrea, non? Un cabalista, e escribe en sintonía con iso libros como El Inocente ou como Tres lecciones de tinieblas. Precisamente este libro, Tres lecciones de tinieblas, pois podedes velo na exposición, ilustrado por Baruch Salinas, un pintor efectivamente hebreo que foi moi amigo de Valente, ou tamén por Pérez Carrió en outra edición posterior feita en Galicia, non? Tamén en Xenebra Valente coñece a unha muller que será a súa segunda esposa, Coral, tamén pintora, da cal hai obras tamén aí expostas, e divórciase da súa primeira muller e casa con Coral. Este período motiva tamén a poesía erótica de Valente. Valente, como poeta que foi dos tempos franquistas, non comezou facendo poesía erótica na súa mocidade, porque non eran tempos fáciles para iso, sino que precisamente en plena madurez, cando fai poesía erótica, eses libros deslumbrantes que son Mandorla e El Fulgor, efectivamente fulgurantes, non? Neste período tamén Valente sintoniza moito con artistas, porque, claro, Xenebra é unha capital artística europea, ali editaba Tapies, coñece a Tapies, con Tapies comeza unha gran relación, é seguramente o pintor co que máis se identificou, de alguna maneira o que representa Tapies en pintura é o que representa Valente en poesía, é o que representa Chillida
en escultura é o que representa Juan Goytisolo en narrativa, por eso todos eran grandes amigos de Valente e por eso Valente colabora con todos os que acabo de mencionar. Así que con Tapis fará efectivamente varios libros, ilustrará moitos libros del, fará ademais un gran libro de artista, tamén colaborará con Saura, tamén colaborará con Chillida, tamén colaborará con Forteza, libros de artista de gran formato que podes ver aí tanto expostos nas paredes como tamén nas vitrinas os libros, non? Tamén en Xenebra vai pasar outra cousa importante, e é que Valente vai volver ao galego. Por qué? Porque en Xenebra vivían 15.000 galegos, era unha capital da emigración galega moi importante. O galego é unha das linguas que se podían escoitar en Xenebra. Eu fui a Xenebra ainda nos anos 80 e se escoitaba ás veces galego pola rúa, porque efectivamente 15.000 galegos son bastante galegos e todos eles eran galego falantes, porque claro, ian directamente do campo normalmente a traballar nos servizos xenebrinos sin pasar normalmente do castelán, pasando normalmente do galego ao francés. Así que Valente volve escoitar ali o galego. Valente ademais é un dos fundadores da Sociedade Emigrante A Nosa Galiza, para apoiar aos emigrantes galegos, aos que axudou de mil maneiras, non, cos que se comprometeu absolutamente, e que deron lugar, naturalmente, a que ele volvese, efectivamente, a escribir en galego. Así que Valente volve a escribir en galego, pero non en Galicia, onde non vivía, senón en Xenebra, e concretamente ali fai esas cántigas de alén que se alcanzaron tan numerosas edicións sucesivamente ampliadas. De Xenebra, Valente iráse a París, como un directivo da UNESCO, non? E ali en París, pois, efectivamente, establecerá novos encontros e reencontros intelectuais, non? Que estudou precisamente con detalle nos libros que fomos dedicando aos distintos períodos da vida e da obra de Valente, en este caso María Lopo. Ali, precisamente, en París, tamén terá relación con moitos españois, como xa viña tendo de antes, porque non olvidemos que en París estaba exiliado Juan Goytisolo, que en París estaba a editorial Ruedo Ibérico e os cuadernos Ruedo Ibérico nos que el colaboraba, o sea que a relación con París xa fora moi grande, non? Pero agora que vive en París, pois o será ainda máis. Ademais, Valente continuará publicando obras con pintores efectivamente franceses como Guébeirol, do que temos tamén aí unha serie impresionante que é relativa ás torturas nas ditaduras en América Latina, porque Valente, que sempre denunciou toda clase de atrocidades, tivo refugiados na súa casa algúns brasileiros perseguidos pola ditadura naqueles tempos, unha das cales, a súa amiga Yara, aínda tiña as marcas das torturas que lle infringiran, e que agora un xefe de Estado un lunático pois reivindica, non, precisamente paradoxalmente en Brasil, non? Pois ben, aí tedes en Fonseca o poema que Valente dedica a estas torturas no Brasil dictatorial, e a serie Ribeirol, no que se ven mulleres penduradas boca abaixo padecendo esas torturas. Non somente foron pintores españoles e franceses, tamén algúns alemáns, como Partenheimer, do que tamén se pode ver aí algún libro, os que mantiveron colaboración con Valente. En todo caso, cando morre Franco, cando Valente pode regresar a España, tamén restablece moitos contactos en España que van culminar precisamente co seu establecemento na cidade de Almería, onde el decide retirarse. Antes de chegar a Almería, quero ler o poema Corona Fúnebre, que é o que lle dedicou a Franco con motivo da súa morte. Estaba el muerto sobre sí difunto. Corrieron las estólidas cortinas de la patria sobre su incorruptible podredumbre. Señor opaco de las moscas, su reino no era de este mundo ni de otro mundo. Improvidente error y largos cementerios sin fin bajo la luna. De la muerte nos diera innúmeras versiones. Padre invertido nos desengendraba. Viva la muerte, en círculo dijeron con él los suyos. Viva
con él al fin la muerte, sus bastardos, sus banderas. Ben, este tipo de poemas prueba tamén a dimensión efectivamente crítica e satírica de Valente, que é compatible perfectamente, claro, coa fulgurante, coa erótica de outros poemas como os que están publicados en Mandorla ou en El Fulgor. Como exemplo destes poemas eróticos vou ler o titulado Graal, que di así: respiración oscura de la vulva. En su latir latía el pez del légamo y yo latía en ti. Me respiraste en tu vacío lleno y yo latía en ti y en mí latían la vulva, el verbo, el vértigo y el centro. Os poemas eróticos de Valente presentan unha certa mística materialista que caracteriza efectivamente toda a súa última produción. Particularmente tamén a que escribe en Almería, cando se retira a esa casa que el chamou alquímica e que hoxe en día é visitable, por certo, se ides a Almería podes ver a antiga casa de Valente, e que está moi enraizada no mundo hispanoárabe. De feito, é unha casa de terrazas escalonadas, dende a que se pode ver a Alcazaba directamente e ese sol cenital que a mí me facía chorar cando ia a visitalo, pero que a él lle encantaba, non? Él buscaba a luz, non? Entre outras cousas, porque vivira sempre en lugares húmidos e escuros, Ourense, Oxford, Xenebra, París, e entón, claro, Almería o fascinaba. Ademais, el amante do deserto, pois claro, en Almería está o único deserto de Europa, non? Que é o deserto de Tabernas, de momento. Ben, en Almería tamén enraiza máis a súa conexión coa mística sufí. Almería foi unha capital do sufismo, non? A mística islámica, que é el máis lle interesa, e, como dicen, a paisaxe desértica. Ali publica precisamente o libro, ali escribe o libro Al Dios del lugar. Pero, claro, tamén ali vai recibir unha das noticias peores da súa vida e que vai orixinar o decaimento físico de Valente. Valente tiña un fillo, máis ou menos da miña idade, que morre con 30 anos por sobredose de heroína, como tantos outros desa xeración, non? Esta morte, claro, destrozou anímicamente a Valente e, a partir de aí, xa ao día seguinte do enterro, Valente dá un infarto de miocardio, é dicir, hai unha conexión de causa-efecto bastante evidente, non? E a partir de aí, pois, Valente non levantou cabeza xa realmente, non? Por eso lle dedica ao seu fillo a súa poesía máis elexíaca, sobre todo no libro titulado No amanece el cantor, que é o último publicado en vida por Valente, no que Valente que organizou toda a súa poesía en dúas fases, que foron as tituladas Punto Cero e a titulada Material Memoria, na que predominan na primeira, en Punto Cero, digamos, a palabra, e na segunda, na de Material Memoria, digamos, o silencio, pois di cousas tan significativas como este micropoema sobre a palabra e o silencio. Ni la palabra ni el silencio, nada pudo servirme para que tú vivieras. Efectivamente, ante a morte do fillo, Valente queda sen palabra e sen silencio. E pouco despois, mesmo sen vida. De feito, a partir de aí comezará a escribir un libro póstumo, o titulado Fragmentos dun libro futuro, que xa non se publicará en vida de Valente, e que contén xa poemas escritos, digamos, dende a outra ladeira, é dicir, dende outro lado do existir, cando un parece que xa vivo a morte. Valente tivo varios infartos, finalmente tivo un cancro de estómago, e, polo tanto, vira a morte xa moitas veces, non? Así que escribe poemas como este, que é de amor, pero tamén de morte, titulado SOS, non? No que, dirixíndose a súa última esposa, pero falando desa inminencia da morte, di: al norte de la línea de sombras donde todo hace agua,
rompientes en que el mar océano se engendra o se deshace y el naufragio inminente todavía no se ha consumado, ciegamente te amo. Trátanse xa entón de poemas escritos, como dicen, cun pé no outro lado do existir, pero nos que, por outra parte, sigue latexando tamén a vida e a poesía, como é característico, digamos, o espírito de Valente, non? Valente publicou neste último libro un poema que se chama Centro, un micropoema de unha soa frase, que nesta publicación da Cátedra Valente témola escrita nas propias letras de Valente, témola reproducida manuscrita, na que di, baixo o título de Centro, alrededor de la hembra solar aún sigue girando oscuro el universo. Efectivamente, ese é o espírito de Valente e iso é un pouco o que creo que nos queda de Valente, non? Alrededor tamén da súa poesía pois sigue xirando escuro o misterio da vida e tamén o compromiso coa humanidade. Para rematar, quisiera ler un poema meu dedicado a José Ángel Valente con motivo da súa morte e que parte de unha serie de acontecimentos dos últimos momentos da súa vida. Cando ele estaba xa moi enfermo, tiña accesos de dor pois, moi grandes, todo o mundo cando vía así a axudarle, as súas fillas, etc. E el calmaba a todo o mundo e decía: tranquilas, tranquilas, así se aprende. É dicir, ainda morrendo, Valente, que foi un dos poetas do coñecemento máis absolutos que eu lín na miña vida, o coñecemento ante todo, mesmo ante si mesmo, tamén ante a dor. Ainda no momento da morte estaba aprendendo, non? Ainda no momento da dor insuperable estaba aprendendo. Así se aprende. Isto aparece no poema, como tamén a última frase que nos dixo a Carmen Blanco e a min pouco antes de morrer, cando se despediu por última vez despois de estar xuntos na súa casa en Almería, e ali no enorme portalón desa gran casa de gran altura, non? Que está na rúa precisamente chamada José Ángel Valente, non? Porque a rúa na que vivía José Ángel Valente, a rúa José Ángel Valente, pois ali nos dixo, no momento en que nos despedimos con certa tristeza, nos dixo: xa teño nostalgia de vos, xa teño nostalgia de vos, cando ainda estábamos con el. Pois ben, efectivamente, partindo diso, cando moi pouco despois el morre, escribí o poema Nostalgia de nós, co que quero terminar esta conferencia. Aí lique na penouta, fervenza nas burgas, outra veira en Fisterra, o regreso da viaxe de quen nunca partiu. O poeta chega ao derradeiro petouto da dor diante da morte. Así se aprende. Non é un camiño de rosas celestes do deserto ou de pedra primordial, mais ben un bosque entre picoutos, un cervo vulnerado, unha luz remota, o mar que se disolve en sombras informes como ninguén na nada. Só queda a altura fósil no montouto. Entra como un lobo acariciado polos ventos, crepitan os troncos e murmuran as follas das árbores escuras. Chove na marouta e o fondo abisal dos limos do légamo humedece a lama na que afunde sen fin. Aínda que xa é nunca, a néua non a néua, lembra as arcas milenarias dos misterios da morte na súa ritual terra nativa. Toca a palabra perdida das orixes do mundo, soamente restos de cinza no fulgor da mandorla. Entra
para sempre na outra beira do alén, e xa só ve o que non se ve. Agora somos nós os que temos nostalgia de nós. Moitas gracias.